de toda a vida deste concello. Este ano unha das novidades que temos é que vamos a ter un grupo de teatro que ven de Cataluña, que ten algún dos integrantes é aquí nativo Bolo. Entón é importante que tamén un grupo de teatro así xa de outra comunidade que tamén traballa por toda España, pois estamos moi orgullosos de que se animara a vir aquí a facer unha representación ao Bolo. Unha das membros desta obra de teatro é, ademais, nativa aquí do pobo de Fornelos, aquí do Bolo. Entón, vai ser, ademais, a pregoeira este ano da propia feira. A máis, pois, nos veña a acompañar tamén e abrirnos a ese día festivo que temos aquí no Bolo. Para demostrarle a toda a xente que isto vai a seguir para diante. Esta feira, desde o principio, a idea era dar a coñecer o Bolo, como dixo aquí Miguel, e tamén as actividades, dar a coñecer tanto o que é o Bolo como o núcleo do Bolo, o castelo, a súa praza, tamén os produtos do concello. Por iso a idea, xa desde a primeira feira en Mandiña, fixemos a feira con postos, vai aumentando a participación nesta feira. E, dixo como novedade tamén que, se queres falar vos a primeira festa do neno en Mandiña. Aparte, estamos un pouco ampliando que a programación en conxunto ca Comisión de Festas do Bolo. Entonces, sabedes de antemano que o 14 é o inicio das festas de aquí do Bolo. Como novedades nesta nova feira en Mandiña deste ano, vamos ter sobre todo o que é o concurso de disfraces de época. En que consiste, a idea é que tanto nenos como maiores participen. Habrá, sobre todo, recalcar que habrá premios, habrá tanto os nenos individual como grupales, e despois tamén os grandes tamén será individual e grupal. Decir tamén destes premios, dar tamén xa por anticipado, sobre todo os postos que van estar nese día na feira, van a darnos un pouquiño así para montar as cestas cos premios. Iso é moi importante e de agradecimento que participen con estas cousiñas. O día 17, que é unha novedade este ano, é o de o neno en Mandiño, vale? En que consiste? Pois vamos a facer actividades para que os nenos tampouco estén así. A idea é durante todo o día. Vamos a empezar, vamos a repartir. Empezará o tema dos contacontos, vale? E despois terá un obradoiro. O obradoiro neste caso, todo moi relacionado co tema da feira, van facer os nenos, os maiores tamén que queira, o tema de as banderas cos escudos, representación dos escudos dos apellidos. Despois pola tarde seguiremos tamén. A idea tamén da mañá, porque tamén temos visitas guiadas, que é moi importante, tanto o día 14 como o día 17, as visitas do castelo serán gratuitas. Entonces, aí temos que, tanto o 14 como o 17, vai a estar disponible as visitas guiadas, de acordo? Entonces, para que os maiores tamén teñan esa posibilidade de ir coñecendo un pouco o que é o castelo e visitarlo. E despois tamén remataremos a festa do neno en Mandiño, pois tamén en torno ás 5 da tarde tranquilamente, pois habrá outra vez un contacontos e o último obradoiro que se vai facer, que é a representación de vestimentas medievais, así un poquinho artísticas para que os nenos estén entretenidos durante todo o día.